foco prendido, así é como comeza o traballo dos ferreiros, un oficio tradicional que este domingo ten un oco na decimosegunda feira de artesanía do ferro de Río Torto. Onde vamos traballando desde o 2007, onde estuemos, onde fixamos a primeira feira, isto foi moi positivo para toda a zona, sobre todo para o Concello, para darnos a conocer a nós e darnos a conocer, bueno, a ferramenta nos xa a sobre todo polas castelas e tal, pero é moi importante para a zona. Quen se achega a localidade de Mariñá poderá aprender este oficio da man de artesans da vila e de outras zonas da provincia. Todos os visitantes poderán visitar e ver en vivo o oficio tradicional de artesán dos ferreiros, como traballaban antiguamente, con os mazos e como fraguaban o ferro, e verá tamén obradoiros infantis eh, charangas, bueno, animación ao longo de toda, de toda a xornada. Me gusta es moito toda, todas as cousas que facemos ali, porque facemos a forxa en vivo a demostración como se facía os nosos antepasados, os palmaba a malle. A forxa de Manolo foi o lugar escollido para presentar esta feira coa que colabora a Deputación de Lugo. Esta xa é a 12ª edición da Feira do Ferro de Retorto e a Diputación pois, leva eses anos colaborando co feira, porque creemos que, ademais, así debe ser, ¿no? e debe ser porque é un oficio tradicional galego que tuvo a súa importancia anos atrás, a verdad que hoxe pues, está perdendo incidencia, pero quedan, tamén hai que conservar porque quedan moi poucos ferreiros en activo eh, na rexión. Pero o acordo entre o Executivo Provincial e a Asociación de Ferreiros non remata na festa. A través da Fundación TIC estás a realizar un documental e, ademais... Este ano tamén pois, que nos pediron unha subvención de 10.000 euros para poñer pois, carteles deste tipo como que vemos aquí e paneles informativos en, en cada forxa e tamén pois, para facer pois, bolsas para, para os foi, coitelos, para eso e caixas pois, para onde poder envasar esa mercancía. O Concello de Río Torto achega con esta cita anual un oficio e ao mesmo tempo sitúa a localidade no mapa de Galicia nivel turístico, pois pues, é situar a Río Torto no mapa dentro da da provincia de Lugo e xa a nivel autonómico. Esta feira é un referente a nivel autonómico e eh, consideramos que unha vez que veña a xente aquí volverá a repetir e ver, eh, poder visitar o, o os elementos patrimoniais, culturais e etnográficos que temos na nosa, no noso municipio. Agora vas por aí adiante e a xente sabe onde está Río Torto e eh, todo é gracias á feira. Pero ten futuro o oficio de ferreiros? Temos o Óscar, que é o máis xoven de todos, o que pasa é que está alternativamente, o sea, está o del tamén moito máis a forxa artística. Se xa fixáramos aquí un curso, eh bueno, saliran aí un par deles, pero de momento, de momento non é fácil. Un obxectivo complexo, pero que esperan acadar grazas a citas como a do domingo en Río Torto.